Nesta viaxe que facemos así cada semana pola gastronomía de Vigo e a súa contorna, hoxe recalamos en Redondela, concretamente na tenda de Loura, unha tenda especializada da que está ao frente Agustín Lobera e que, bueno, abriu así con este formato van para 16 anos, bueno, xa pasados 16 anos. Eu quero puntualizar que non abrín, o sea, porque non se pechou. Claro. Entonces, abriu neste formato. Abriu neste formato, claro, pero eu creo que abrir neste formato non creo, eu creo que había unha idea clara de transformación lóxica e necesaria para calquera negocio tradicional dentro da alimentación, da pequena alimentación que no seu momento había hai en Galicia, en Redondela en este caso, ¿no? Que de alguna maneira buscar a especialización, o que realmente a industrialización do sector da alimentación o que fai desvirtuar os produtos de orixen e de quilómetro cero para que de alguna maneira traer produtos de importación e sin ningún tipo de, digamos, de esencia ni de lógica en contorno. Esta era a típica tenda daquela na que ti traías, mercabas a gaseosa e devolvías o casco, bueno, que diga a gaseosa, as cervezas, o viño, todo. Nos compramos a unha produtora de aquí o Salgado, non? Esta produtora iba a Redondela, repartía o salgado dos seus porcos e despois aquí compraba o arroz, ou compraba o azucre, ou compraba o aceite. Entonces así se creaba un vínculo, digamos, un intercambio de medios, que a rotación do capital, o que hoxe en día é moi bonito, claro, vamos a ver, temos que recuperar esa forma de consumo, volver a esa forma de consumo, o intercambio, a rotación do capital, a reinversión dos recursos propios na nosa zona. Entonces, isto eran moi especialistas o que eran os meus avós, e todas as tendas que nese momento estaban en Redondela. Ti, ademais deso, de manter ese cuidado, esa atención polo produto da máxima proximidade, porque aquí atopo cousas que non atopas noutros sitios. Eu procuro ter a proximidade o primeiro argumento, despois temos o que é a calidade de produto. A proximidade non ten que ser un argumento único de referenciar un produto, o produto ten que ter integridade, ten que ser consumible e ten que sorprender o que é o consumidor. E despois o terceiro, o que é o seu precio. O seu precio non pode ser especulativo, ten que ser un precio á altura dun consumidor medio. Por eso ti queres apartar ese concepto de gastronomía gourmet. Exactamente, eu non creo nese concepto. É un concepto elitista, entonces eu non creo nos locales de calquera tipo, de calquera nivel, donde simplemente por entrar parece que hai que pagar unha entrada. Non. Aquí hai que solicitar unha serie de produtos, nós temos que estar á altura dos coñecementos de esa persona para que empece a disfrutar desde abaixo con honradez. O sea, vamos a ver, presentar produtos honestos, donde existe respeto 100%, polo entorno, pola man de obra, pola distribución e polo precio. Que en cada unha da cadena de consumo ten que haber un extracto que xustifique a rentabilidade de cada elemento da cadena de consumo. E o máximo beneficiado é o cliente final. Eu son un intermediario que o meu traballo é seleccionar ese produto que de por sí, sin adornarlo con discursos previos, adornados condicionando, mentendo que isto vas tomar un café que te vas a resultar impresionante, que bla, bla, bla. Eu xa te estou convencendo de que vas tomar algo extraordinario. Non, tú tómate o café. O que vas a chegar á conclusión de ser extraordinario vas a ser ti. Non vou ser eu. Pode ver a sorpresa do produto novo, da novedade. O cliente pode se sorprender ante algo que non está acostumado e pode mostrar un pouco de sorpresa. Non quere decir que sexa rechazo, simplemente unha sorpresa. O seu padal está acostumbrado a outro tipo de produto, que é o que domina o mercado. Aparte deso, ti tes a tenda
E logo está a trastenda. A zona de degustación. A zona de degustación, o sea, que aquí se pode vir e degustar, que cousas, bueno, supoño que todo o que tes na tenda. Absolutamente todo o que está na tenda, con apenas utilización de cociña, pois puntualmente pois facemos unha tosta, cantamos algún produto, mesmo no forno, nunha tixola que temos aí moi rústico, pero basicamente charcutería, conservas, é o que máis destaca. Despois tes unha oportunidade de que o mesmo fincapé que utilizamos na selección de produtos de alimentación no tema das seleccións de viños. Bueno, a selección de viños a mí pareceume un espectáculo. Tedes aquí... É algo que eu creo que me preocupa bastante, pero bueno, no mesmo interés que calquera outro tipo de... Cantos viños tes referenciados? En torno a 400 referencias. 400, sí. Donde realmente non me movo por modas. Eu módome simplemente por o aporte que cada un deses viños que tú decides incorporar á tenda emociona. Exacto, iba a decir, a ti te moven as emocións, non? A mí, entonces claro, emocións que me moven a mí son emocións que moven os que están consumindo. Simplemente é cuestión de que se evadan do aspecto comercial que temos os consumidores inculcados na nosa cabeza para ofrecerlle matices emotivos que unha vez que os encontran va a ser incomparable as sensacións que lle pode aportar. E ademais organizas catas, moitas, teño porque mandas ademais polo teu... Por redes sociais, listas de difusión de WhatsApp. Entonces, vale, volvemos ao mesmo. Que facedes con que periodicidade? Pois máis ou menos, no seu momento, cando había que o engranaxe da tenda Loura tiña que ter unha certa popularidade, no? Pois intentamos, eu estaba devorando coñecemento, quería coñecer, quería participar de proxectos, entonces, claro, isto é diferente no seu momento, nos primeiros momentos que podían facer cada 3 meses, máis ou menos, unha cata, agora é bastante máis espaciado. É como si, eu creo que chegando un momento, a exemplaridade do que buscas é máis extrema que no seu momento, cando eu estaba empezando. O nivel de coñecemento é superior, que hai moitas cousas. O sea, o viño é un produto vivo, donde cada ano muda e cada ano sorprende. E o viño que no seu primeiro tempo, o mellor non estaba en condicións, ao cabo de 2 anos é increíble. Estás en constante regeneración. Iso é un mundo fantástico que ofrece o viño. Por exemplo, agora... eu mirei así no teu Facebook e falabas, por exemplo, de algunha adega aquí de Redondela. Vale, é Casal de Arriba, por exemplo, é unha adega que presentamos o seu primeiro viño aquí a finais de novembro, o primeiro branco que elabora Xosé Luis Casal, e despois agora pensando que o viño tinto estaba quizás un pouco verde, marcaba un pouco de madeira, decidimos esperar e o presentamos agora en febreiro. E bueno, pois realmente é a primeira opción que temos aquí para tomar unha copa dun viño de Redondela con un nivel estratosférico. A través dun colaborador noso da tenda, Antonio Torrado, que ele é de Vigo, se lle presentou o proxecto e agora mesmo está poñendo o seu viño, o viño de Xosé Luis, estendendo por toda Galicia. Entonces, isto... Sírvenos de exemplo un pouco para demostrar esa actuación que tendes aquí cos viños, buscando sempre cousas... Tens que buscar cousas aí extremas. Teño outro gran amigo, Xurxo Amoedo, que estamos pendiente, que tamén que ele agora mesmo traballa con Furancho, estou detrás dele a ver se quita outra vez outra cousa, embotellar outro tinto. Xa hai 2 anos embotellar os primeiros tintos que saliran en Redondela, tuvo problemas o ano seguinte, a ver se este ano é capaz de facer algo e combinar o que... A ver o que... Eu non sei nada por ahora, pero bueno, espero que de alguma maneira amigo personal meu que tamén, de aquí vai ter toda a axuda do mundo, pero desde logo a axuda vai na ter porque o produto vai non merecer, isto seguro. O que está claro que se o produto non marca o que son as calidades que debe de marcar, pois non podo eu ofrecer isto ao meu cliente. O meu cliente ten que consumir produto que de alguma maneira xa foi masticado por min. Entonces, eu son o filtro. Eres o censor. Eu son o censor. Entonces, trato de ser objetivo a la hora de censurar e non moverme por amistades ou por enemistades, simplemente por conceptos do que se hai que presentar. Pois con estos conceptos
Está aquí Agustín defendendo esta tenda e a súa filosofía. E vamos a invitar aos nosos espectadores que veñan por aquí a visitar. Aquí estamos encantados. Hai que decir o que pasa na trastenda queda na trastenda. É posiblemente o lugar máis perigoso que poda haber en Redondela, e desde logo o primeiro que a calqueira visitante que poda vir aquí, o que tratamos é que se sinte na súa casa, e iso é o máis importante, e que disfrute dunha experiencia. Pois moitísimas gracias. Moitas gracias a ti.